Ola, son Marco Coaching, benvidos ao meu canal. Esta noite vou facer uns exercicios de relaxación para descansar ben, moitas horas, ter un descanso pleno e saludable. Vou comezar aliviando a tensión das extremidades, lanzando unha perna hacia adiante, o brazo hacia atrás e viceversa, o brazo hacia adiante, a perna hacia atrás, deixando caer as extremidades de forma natural, columpiándose e aliviando as tensións. Primeiro de un lado, así que esteamos xa ben relaxados. Cambiamos de lado e completamos o exercicio, mesma maneira, lanzando perna e brazo, alternando de adiante a atrás, de maneira natural, columpiándose e aliviando as tensións. Ahora para relaxar as costas e ter a columna vertebral sen tensiones acumuladas, abrimos un pouco as pernas, conseguimos un mellor equilibrio para balancearnos cos brazos sen forza, deixando que se columpien hacia os lados e que cheguen a enroscar un pouco no tronco, balanceándose de lado a lado. Soltamos aire cando toquemos no tronco para que a relaxación descanse ben. Levantamos un pouco os brazos e facemos o mesmo, xa sin que enrosque tanto no tronco, pero que o antebrazo chegue a tocar no peito para cambiar de lado e seguir balanceándonos ata que esteamos xa notando un pouco de mareo. En caso de mareo paramos, soltamos aire pola boca e cando esteamos preto do chan comezamos a coller aire pola nariz. Pouco a pouco levantamos o tronco e os brazos, erguemos a cabeza, cada vez máis aire nos pulmones acumulado, respirándolo pola nariz, respiramos e, sen soltar aire pola boca, aguantamos cos brazos erguidos e a cabeza levantada uns segundos, estirando ben o tronco hacia detrás. Collemos máis aire pola nariz, aguantamos relaxando todo o físico que poidamos, ata que non poidamos máis, soltamos o aire pola boca e vamos baixando lentamente, expulsamos o aire pola boca, ata que podamos tocar o chan coa yema dos dedos. Así soltamos todo o aire pola boca, deixamos os pulmóns baleiros unhos intres, volvemos coller aire pola nariz, pero ahora xa non subimos. Agora acariciamos o chan, respirando lentamente, expirando pola nariz, expirando pola boca, quedamos ben tranquilos, ben relaxados, para dormir toda a noite moitas horas. Se vos gustou o vídeo, suscribídevos e verémonos en vindeiros vídeos de Marco Coaching.